E se hai algo potente no xabarín Contame É que é o fío do xabarín É que é a esencia do xabarín Son as series mm, do xabarín sí. Ti que xerias vías? Mima, todo o que había Eu dime conta que empecé agora a ver anime, pero cando eu era pequena non, non, me chamaba tanto ese tipo de animación. Entón eu vía, eh, pois, eu que sei, Gato Can, gustábame moitísimo. Eh, que máis vía, por exemplo, Vaca e Polo estaba super guai. Uh, sí, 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 que, que amás era moi guai porque sei que había canles que as poñían en castelán e non me gustaban tanto. O sea, prefería velas en, en galego e máis eradas que recordo cambiar se si habían castelán cambiaba porque prefería intentar atopala en en mm. galego porque me tiñan o seu aquel. Ay. Evidentemente non estamos falando de sinchan porque creo que xa falamos abondo nesta nesta sí, radio Xinxan xin Xa non vamos a falar de Xinxan pero, pero Pero é certo que o tema de lingüística a mi encantame porque é un un filtro moi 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 bo porque Muchas veces en redes aparecen comentarios de eh, eh, el castellano, lo podíais hacer al programa en castellano porque llegaría a más gente. Y hablan y... así cuando hablan en castellano. Ah, hablan así cuando hablan en <laughs> castellano y dicen, un llegar a más gente, es mejor en castellano, se entiende mejor. Es una pena que sean gallegos. Es una pena, ¿no? Porque Latinoamérica. Sí. Pero después eh, aparecen rollos como de clips de Sinchan en gallego y dicen, joder, como en gallego en hai okay. maneiras, a decir, es lo mejor. É <laughs> que non é a traducción solo é a adaptación, que é sí. algo noso, co que nós nos identificamos e decimos, "Ai, eu falo así", sí. sabes? Diría eso se digo tipo. Poderíamos de decir que o viño e o queixo é para a xeración dos nosos avós, é decir, o viño do país, o queixo do país. E sí. para nós é o do país. Eu penso que sí decir, de que denominación de orixe protexida. Agora mesmo. É o que nos identifica. E é verdade, a mellor o viño e o queixo xa non o sentimos tan propios, pero o xinchan e o Dragon Ball, sí. A parte, como desto que din que, eh, que, que tes que considerar lingua materna, a que, bueno, materna, a ver, non me gusta dicir... Primaria. Todo. primaria, efectivamente. Aquela lingua que que soñas. Ah, sí, sí, é verdade. Vale, pois, pois é que eu, imagínome, este tipo de dibuixos animados é que me, me resonan en galego, imagínome, pois, pues, Conan que foi o meu primeiro ¡Tan, tana, crash. Tana, o primeiro crash oh. de, de dibuixo animado foi Conan. É <laughs> que non o no podo imaginar en castelán. Ai, non, sí. Pero a súa personalidade está en galego. Sí, total. Totalmente. E ti que tipo de, de, de cales te <susurra> lembras? Dragon Ball, mítico? Eu traigo algunhas curiosidades da serie que como cativos e cativas non nos demos conta. A ver. Pero que son heavies. En plan? Por exemplo, eh, Dragon Ball, sí. eh, as bolas máxicas, ten moitas movidas dentro da serie porque moitas destas series eran para adultos non eran para cativos, empezando por aí pero por exemplo, eh, as bolas máxicas resucitan a peña todos sabemos que Goku resucitou como 4 veces uh -huh. e eh, Krilin ou outras tantas pero é que resucitaron a, un tipo que é o pintor austriaco Adolfo resucitaron no tamén na serie e tuvo que pelear contra Gohan e eh, Toranz. e ao final mandaron no para o inferno outra vez pero É unha das persoas que resucitaron, por exemplo. Guau, wow, non sabía eso. Son cousas que Tambén non... Tamén é certo, ¿no? que dicir que non son grandísima seguidora de Dragon Ball, por favor, non me... Non me... <laughs> non pasa nada. <laughs> non me mastedes por isto. Pero, que, o sea, o mínimo sí que o, sí que o pillo. O por exemplo, Dragon Ball, peleas. Pelexas sí, sí, eternas. Sí, sí. Vale. Sabedes que hai un personaje que dice Freezer, que, bueno, é un dos máis coñecidos Vale. Tibias a serie estaban pelexando todo o tempo. Uh -huh. E dir, non te das de conta, pelexen, gusta che que pelexen e tal. Dura 210 minutos a pelexa. 3 horas e media. Eu entendo, porque estou agora vendo ata con Titan se eu vivo esas peleas que digo eu. Que duren a eternidade, por favor. En plan, es que son espectaculares. Como a animación, todo. E de repente, pues estás aí vendo pum, chim, pum, pum, pum. E non te das conta, no, pasou unha tempada. Pasou un día ti <laughs> enganchada A serie, sabes, no, sin, bueno, en fin. E despois mil censura, por exemplo, por culpa do mestre mutenroy Ah! Que hai un montón de censura porque sabedes que Bulma iba por ali eh pasaban cousas sí. e eh, había censura, censura, censura. E despois outra curiosidade é eh, tamén no tema da dos nomes e incluso a do Brax os nomes das personaxes de, das bolas máxicas son nomes típicos xaponeses, pero de cousas. Por exemplo, Goku e Cenoura. Que? Vegeta. Eu isto non o sabía. Vegetal, Freezer. Vegeta eh... podría imaginarmo, pero sí. claro. <laughs> Pan. Pero Goku, Pan. Eh freezer, congelador, freezer en inglés. E por eso teñen esas cores e esos esas correcto, formas. Correcto. Correcto. <gasps> non, non, acaba acabo non... de estouparme a cachola. Non lle deron aí os miolos profundamente, pero si. Sí. E despois outra é a de onda vital, que aquí hai un debate enorme. ¿Por qué? Porque Kamehameha. Kamehameha. Eh claro, nos aquí é onda vital. E según... Os a xente que fixou a dobraxe ¿Sí? dixeron que era máis sinxelo para un cativo berrar onda vital e came, jame, ja. que jame jame ha ja. ja. que en catalán respeta no é din jame jame ha ja. Pero... Pero a que mola máis en galego? Onda vital mola <laughs> moitísimo máis. <laughs> onda vital está maravilloso, todo xe dito. Totalmente. Uh -huh. Eh, despois foi unha serie tamén, Doraemon, que te parece o gato cósmico Uf, que, gato que gato, vean do espazo espaço que conste que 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 eh Doraemon eu tuve unha temporada que lle empecé a chamar Doraemon. Doraemon ou Doraemon? Pues un debate. Claro, é un debate grande. A min isto lo que amo un pouco porque hai xente que escoito que di Doraemon e e claro, parece ok pero cando escoito que din Doraemon, xa digo, iso <laughs> igual. <laughs> non é Doraemon ou Doraemon? Doraemon. Si, sí, eso Efectivamente, Doraemon, Doraemon Doraemon é como cando che dín eso non é con a pechada, é con unha aberta E <coughs> de repente tú leas, se non ubicas ben polar. Pola, pola Pola, pola Pois pues, Doraemon ou Doraemon? Para ti que é? Doraemon ou Doraemon? Doraemon <coughs> Doraemon de toda a vida, vida. Pois pues, hai xente que di Dora... <coughs> Doraemon <coughs> Doraemon, claro Vamos a ver A peli, o sea, a serie está fantástica Non me gustou o final, teño que decir Non vou fazer spoiler Non, non, non Pois se si alguén quere Aí vamos, aí vamos Que final? Como que final? Que final? Hai dous finales. No, no, conta, conta. O das, o das, o das, o dos pétalos. Conta, conta. Que final coñeces? Eu coñezo o final no que Doraemon, sí? como que el estaba imaginando todo. Novita, tis. O sea, Novita, perdón. Que ao mellor está morto, ou en coma, ou algo así. Que? <laughs> Vamos a destrozarvos a vosa infancia. Eh, hai unha lenda urbana que di que Novita era un neno comatoso no te creo. que soñaba con o Qué seu peluche yo, que tiño ao lado que era o gato cósmico Doraemon Pero sabedes que é todo mentira. Porque do non rematou, é a serie máis longa. Non One está, remata, está rematada. Ou sea, dicir, non está rematada, pero non no, era unha porfiniquitada. Non, non, no, siguen, siguen producindo. Que me estás contando? É porque non chega aquí non che ah, pois pues ao mi... mellor había que mirar si, sí, había que actualizar aí a aplicación do xabarín e meter máis contido definitivamente e <laughs> tanto porque hai uns meses hai unha nova película de de Doraemon que é claro, Nobita e o dinosaurio. pelis si sí que saliron saliron sí, sí, máis pelis igual serie... que Sinchan Sinchan fixou moitísima peli o sea, hai moita peli seguen, seguen Qué forte si, sí, pero é unha lenda super extendida que todo o mundo pensa que Nobita estaba en coma eu, eu sei dunha que non sei se si é real conta a de Kaiju Vos viedes Caillou, sabedes quen era Caillou? Que era... Tengo so, era... Solo cuatro Vos añitos, añitos, crezco, con... muy despacito. Que por certo, doblaba o e eh, um, Rigoberta Bandini, cando era pequena, non sei sé si se o sabía de sexto. No. Sí, pois pues era a súa dobladora. Pois pues resulta que se di que o chaval este era unha persoa, un rapaciño que tiña cáncer e que soa dende, bueno, as as quimios e tal lle contaba estas historias, entón era el o que se imaginaba mentre estaba como pois pues, en ese estado máis eh, comatoso Jolín. tamén. Sí, trauma, O eh? de Caillou sí que me sona incluso máis. si sí, por iso eso probable. tiña 4 anos e era un neno que estaba pelado, en plan, sí. non tiña moito sentido que non tuvera pelo. Sí. Sabes? Pero o que digo eu, por que non o dis? Por que non contas que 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 é un neno con cáncer? Non pasa nada. O sea, me refiero hai nenos e nenas que están vivindo este momento que se sentirían tamén más identificados con que este peque, pois pues, eh no eh. Esa... É bastante claro. novo. Eu penso que novo. é un, si, sí, eu non creo que é, o sea, non é pouco yo, pero sí. bueno, me refiero que que tampouco é o considero un dibuixo animado moi antigo, sabes? Hm. Non, tampouco o considero tan antigo. No non me marcou a infancia, vai. Sí, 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 me refiro que sí. xa, estaba aí. e era xa. bastante aburrido, eran 15 minutos creo mm. de capítulo e tampouco facía moita cousa o chaval. A ver. Mm. Tengo 4 añitos, crezco moi despacito, vou caminando, <laughs> soy callo. <Sí>. <risas> <risas> Ma, ese eh, non sei un no xava, no xavarín, non, que esa eu non. era da dúas. Eh, e can si saiu, eu antes, eu creo que a serie que a todo o mundo marcou, Cal. que non se atopa información por ningún lado e é Gato Can. Oh. ¿Dónde, ¿Dónde está, está, o opening? Gato can. O opening de Gatocan. Pues ¿Dónde está en Xeral? Público. ¿Por no se pode volver a ver esta...? esta... Eu teño, teño uns compis, que lhes mando un saludo desde aquí, que teñen te un tatuado a gato e outro tatuado a can, entonces se si xuntan as costelas, teñen a Gatocan. É es que me parece a tatuaxe máis linda do mundo. Eso é moi guai, eh? É super guai. É super, super, super guai. Sí. guai. Pero falando de non atopar estas movidas, grazas recuncho da meiga por existir <laughs> mentras que <laughs> non había canle xabarín arquivo eh, en dixir arquivo arquivo que dixen recuncho o recuncho acabo de puñar de novo por amén é a meija a buscar as cousas sí, a, a, me... a meija evidentemente pero, pero non o digades moito por aí senón o pechan Non, pero é certo, pode ser que que sí. que estas movidas aspechen, pero Descarga bueno. Tes todo antes de que os atopasen. É como donde busco isto, pois pues vou mirar a Mega. E é unha pena que teñas que buscar na dark web. Galega. Galega que se chama. Que venden la cons de contrabando aí tamén. Para poder verte eh, tres episodios de Conan, sabes, sí. en plan, por favor, e eh, horas de que todo ese contido que se fixo, que está pagado con diñeiros públicos mm -hmm. non este a nunha canle pública e que, e que poida velo todo o mundo. Joder. É de fácil acceso, por Totalmente, favor. Porque, porque eh, os arquivos da meiga me cago na mar salada. Tens que, que ser de anónimos para poder ver unha película. Eh? Total. E Ponxe unha adivinanza po, para pa, se si adivinas esto seguirás tu camino. Cantas provincias tiño o antigo reino da Galiza. Tal cual, tal cual. Cinco, é eh? incorrecto. Fora do recuncho da meiga. Molaría, eh? <laughs> As persoas que levan un de amiga poñede Por favor, sería moi guai. Eh, despois había moitas máis series, eh, que non sei sé canto tempo temos. Canto queda, Belén? A ver, estamos un... informando por pijanillo. Un minuto. Un ¡Ah! minuto. Un minuto, pero isto que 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 non temos o reloxo aquí. Pero mira que maneira tan tan guai de calcular o tempo que levamos, é sí, eh? como que verdad. xa temos integrado os 30 minutos totalmente, dentro de nós, sabes? É eh? algo impresionante. Por pues nada, que hai moitas series máis, He-Hurm, mm. eh os autos tolos, Sí, Bikini vikingo Os Lunituns, os autos tolos, supoñen que os, ah, os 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 hm mm. picapedra. Los pica pedra, verdad. Uy, los pica piedra eran como muy, bueno pica pedra, sí, eran ¿verdad? muy guays. Uy, ches Pablo. <laughs> <laughs> <laughs>